Fai un tempo que vos dixen que ia mudar os meus formigueiros e aquí está. Este é o armario que montei e, mira, ata temos luz automática e todo. Así dá gusto. Aquí están. Dime conta de que prácticamente xa ocupei con eles a primeira balda e logo teño algunhas máis por aquí abaixo, non? Con, bueno, accesorios, alimento. Estas cousiñas por aquí que xa vos contarei de que se trata. A ver se encende esta luz. Se credes, son os prototipos que estou probando. Igual xa imaginades de que pode ser. Pero bueno, farei en todo caso un vídeo específico deles cos resultados e bueno, a ver que vos parece nese caso. Pois nada, bueno, a detallar, fixadevos que se apagou as luces, son automáticas, teñen un sensor de non de proximidade, senón de infravermellos. Entón, cando eu me achego, ou por exemplo poño a man por aquí, acéndese, vale? Algo bastante, bueno, simple de montar para ter unhas luces e que se poida ver. Pois nada, aquí vos deixo a colección que pouco a pouco vai crecendo.